Son Nove Noel e estou pintando no camiño que vai ao faro de Fisterra, no proxecto da Deputación da Coruña, Arte no Camiño. Pintar no Camiño de Santiago significa formar parte dunha historia que ten moito de antigo e que está en contacto co popular, que a mí me interesa moito, e co viaxe e co percorrido, que forma parte da miña obra. Tamén conectar con un sitio como o Cabo de Fisterra, que é un lugar bastante especial. Estou moi contento de estar aquí pintando. No meu mural aparecen elementos que están relacionados co acto de camiñar, de ir, de volver, non? Porque isto creo que un dos poucos sitios do camiño no que a xente vai e volve, e van ao fin do mundo e volven do fin do mundo. A xente que pasa reacciona moi bonito en moi diferentes idiomas e a xente se para con curiosidade a ver como vai avanzando a obra ou de que vai a obra, conta de onde ven e canto tempo leva facendo o camiño, así que é interesante aí como ese conecte ca xente que está vendo en directo o proceso da obra, non? Atopar arte no camiño sempre pode inspirar e dar a coñecer tamén os lugares, non? As súas historias, os seus artistas tamén, non? E pois poñer en valor ese patrimonio e esa cultura daqui, non? E para a xente local, pois cambiar un espacio ao que están acostumbrados e dotalo de outra dimensionalidade, non? É algo bonito, non? Poñer un pouco de cultura, historia e arte en un sitio, en calquer sitio en realidad, pero aquí máis aínda. Estou aquí rematando o mural no camiño Fisterra-Muxía, moi preto do faro de Fisterra, moi ao lado das Pedras Santas que están arriba no monte, e convido toda a xente, por favor, que veña a ver este sitio e de paso que se acerque a ver o mural e a disfrutar da obra e a ver que se vai a levar de volta do fin do mundo.